patrimoniais e no gastronómicos, pero gran parte do seu valor reside nas súas persoas, nas súas xentes. Entón, que mellor que aproveitar que os veciños de Valdeorras e os emprendedores que teñen e queren compartir o que les coñecen e ser os millores guías deste territorio. Entón, se fixo esta convocatoria a finais do pasado ano. O ano pasado a execución de todo foi un poquinho axustada en plazos, pero se fixo a convocatoria e se fixo ese labor de mentorización e de formación. Temos que dicir que isto é un éxito por parte tanto da iniciativa que primeiro aprobou a Comisión de Seguimento, é dicir, esa Comisión de Seguimento a formamos o INORDE e os concellos, e nesa Comisión de Seguimento que fixemos en maio se entendeu que esta era unha actuación a que debíamos destinar orzamento con todos os alcaldes e alcaldesas da comarca, e cando se asinou o convenio con Turismo de Galicia, pois se contratou esa asistencia técnica. Probablemente todos os que participastes coincides comigo que temos que agradecer a Belén Fernández, que foi a persona que liderou con outra parte do equipo, pero sobre todo que liderou esa parte de acompañamento e de formación. A veces é moi importante que alguén nos dé un tip ou unha visión de como isto que temos nós, que é tan valioso, se pode ver desde fora e como debemos presentarle ao resto do mundo, porque é fundamental que aquí o que se está concretando que son máis de 20 experiencias e toda a información está na web. Podemos poñer un mockup, Belén, toda a información está na web sobre os protagonistas, sobre o seu relato, sobre en que consiste a experiencia, e nas primeiras filas nos deu tempo a poñer as fichiñas, pero os que non tedes as fichas despois podes recoller unha ficha de cada experiencia na que vedes que se detalla en que consiste, duración, se hai que ter elementos en conta, algo moi importante que son as prácticas ecoamigables, porque son experiencias enfocadas ao que hoxe o que nos demanda o visitante, que sexa respetuoso co medio ambiente e coas persoas que viven no territorio. Entón, tamén temos que dicir que se consideramos que isto é interesante e hai máis demanda, se pode poñer en marcha unha futura edición para novas persoas que se queiran adherir nas próximas convocatorias, e que, ademais de poder disfrutar de todo o que Valdeorras, os seus aloxamentos, as súas adegas, creo que esta oferta ven a concretar e a crear algo, porque antes as persoas viaxaban para ver un monumento que había moi destacado nun lugar, despois porque igual había un hotel de referencia nun lugar e eso chamaba, pero esa xente viaxa para vivir experiencias e para enriquecerse persoalmente. E vos, cada un de vos, con esas experiencias que creastes, ides enriquecer a esas persoas. Agradecer o vosso traballo, porque lle tuvestes que dedicar moitas horas, ás veces con días complicados, porque sabemos que todos sodes empresas ou unipersoais ou pouco máis, é dicir, entón sabemos que é un esforzo. Pero o resultado é magnífico, pois animamos a indagar, a introduciros, todo está nesa página web, e aí encima creo que ademais é moi relevante que ademais vos de ter, como por exemplo, bodegas con experiencia no turismo e que se complementa, por suposto, coas covas e ser coveiro por un día, algo que non pode vivir naide que non teña unha cova. Que bonito, non? Poder ter esa experiencia, outras experiencias encelladas a retiros de benestar ou retiros máis tranquilos, un ámbito como pode ser Seagur, coa enogastronomía, en Casallo, ese teixeral maravilloso e esas rutas maravillosas, pero poñendo en valor esa pizarra a través da artesanía, das visitas guiadas que vos podedes ofrecer, porque ir a Casallo, pero sin un guía, obviamente non vai a ser o mesmo, igual que as montañas de Trubinca. Innovar, como tamén se fixo con eses obradoiros de raquetas, innovar, tamén as visitas ao bolo, a ese mel ecolóxico feito de piña, en esas visitas de apiturismo, marquesado. Creo que enriquece moitísimo. Tamén no bolo temos a Granxa Escola, que ademais é operador de ratas autóctonas que opera o INORDE.
traballo fantástico. E moi importante que non está hoxe aquí, Sercom Viaxes, que é unha agencia de viaxes que está asita no barco, ten un compromiso e varias das experiencias que están aquí son de comercialización turística das outras, porque non facemos nada se non potemos un canal. Que ahora temos lo que promocionar e invertir nesa fase, sí, pero penso que temos todo entrelazado e todo feito. Agora queda máis complicado que poñelo no mercado, pero coa colaboración de Turismo de Galicia, coa incorporación de todos e eses pasos todos feitos, estamos creando e fortalecendo un produto e un destino maravilloso. Moitas grazas e nada, xa simplemente que o director de turismo peche e despois entregaremosvos a tantos concellos como a cada unha das ecoexperiencias un soporte en madeira con QR para que cando cheguen os visitantes poidan escanear, quedarse co acceso á web e entre todos podemos promover as experiencias dos demais. Moitas gracias.